Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana falaremos das propiedades das plantas e as ervas da nosa contorna con Adelina Padín. Tamén coñeceremos a escritora cesureña María de Xacobe, que se achega ao programa presentarnos a súa última novela, Los años de luto. Ademais, estará tamén aquí connosco o cantante Ángel Sevilla, que entre actuación e actuación fixo un oco para vir cantar tamén aquí o Verán Verán. E ademais, como sempre, moitísimos eventos. Estaremos na festa de Sanxenxo, o Día do Turista aquí en Sanxenxo, tamén no San Bartolomeu de Noia, na Festa do Mar de Combarro ou na ruta concurso Tapa a Anguía, que estes días se está a celebrar no Concello de Valga. Benvidos e benvidas, o Verán Verán, comezamos. Pois comezamos este Verán Verán aquí no Concello de Sanxenxo. O municipio acolleu a celebración do Sanxenxo e tamén do Día do Turista. Como sempre, a parte gastronómica foi fundamental e para a ocasión repartiron 500 kilos de sardiña de balde. Ademais, moitísimas outras propostas con animación musical e tamén un mercado de artesanía. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Moi boas, Dani, moi boas, amigos de Verán Verán. Aquí estamos nas festas de Sanxenxo, nas festas de San Xinés e nas festas do turista. Estamos falando con un montón de xente de todos lados, desde Madrid, desde Córdoba, desde Portugal. Aquí veu xente de todo o planeta, veu. Así que nós vamos a seguir, a ver se rabuñamos unha sardiña e seguimos falando con máis xente. Somos veciños de aquí de Sanxenxo? Non, somos de Ourense, pero vimos aquí a Sanxenxo a veranear. Que é a primeira vez que vindes ou soledes vir por aquí? Non, solemos vir todos os anos. De Valladolid. De Valladolid? Sí, señor. ¿Que es la primera vez que están aquí? No, vengo a veranear aquí. Ah, suele venir, ¿no? Sí, sí. Ya conoce la fiesta. Sí, la conozco. ¿Y qué tal las sardinas? Que lo veo yo Buenísimas, buenísimas. Para repetir. Venimos de Barcelona. ¿De Barcelona? Sí. ¿Pero que es el primer año? Sí, es la primera vez que venimos aquí. Pues ya les garantizo yo que van a repetir. Una vez prueben las sardinas, repiten seguro, ¿eh? Eso esperamos. Desde Córdoba. ¿Todos los años? Todos los años. Mi padre ya venía aquí, de chico. ¿Sí? Sí. ¿Y ahora que es por mantener la tradición? Claro, y vienen todos. Uy, mis niños, bueno, con toda la chavalería venimos ya. Al final va habiendo relevo. Claro, hay relevo. Sí, ¿Y sí. desde Córdoba? Desde Córdoba, sí. Madre mía. Antes tardábamos un par de días y ahora 8 horas. 9. Directamente sois parte de la fiesta. Somos parte de la fiesta. Traballando a tope. A tope, al 100%. Al 100%. ¿Cuántos kilos O de sardinas 200. tenemos preparados hoy aquí? 520 o 530, más o menos. 500 kilos de sardinas. Sí. E chegamos, porque vexo que chega a cola a outra punta. Sí, se non temos reserva, non hai problema. Que non vai haber aquí en Sanxenxo, que hai de todo. Francia, San Germán-en-Laye, Versalles, cerquita de Versalles, É que veñen todos os anos aquí. todos os anos. Porque nos gusta moito Sanxenxo, sobre todo esa sardiñada que teñen aquí. Ah, entonces A sardiñada. vexo eu que disfruta aquí a señora tamén da sardiña, verdad? Parler français, on mange des sardines, ils sont très bonnes les sardines. Son très bons. Très bons. Très bon. Je parle français ABC. Fantástico. Visitantes, Portugal. De Portugal. Sí. Hasta Portugal Braga. chega o cheiro de sardiña. Sí, todos os anos. Todos os anos veñen a Sim, Sanxenxo. vimos a Sanxenxo, todos os anos. E este me imagino que son familia, non? Estos Sim, rapaces. somos todos. Todos familia, todos a comer Sí. sardiñas a Sanxenxo. Todos. Pois veña, a fila que enfrían. A fila que enfrían. Gracias. Pilleite a pleno bocao. Iba a preguntar que tal as sardiñas. Con calma, ¿eh? Con calma. Muy ricas. ¿De dónde vienen? Madrid. De Madrid. Que suelen veranear aquí en Sanxenxo. Sí.
Veo yo entretenido, pero de verdad, además, ¿eh? Es de fría. Se enfría. Este é unha tradición xa de fai moitísimos anos, o día San Ginés, a sardiñada aquí no porto de Sanxenxo. Agradecillo tamén ao patrón maior de Sanxenxo que nos deixa utilizar o espacio todos os anos para facer esta magnífica sardiñada e ahora disfrutar do día das sardiñas e a do viño. Xa levo bastantes anos vindo a esta festa. É que como se comporta a xente? Ben, moi contento, bo ambiente, o tempo acompaña, este ano por fin tamén, e ben, con salud e con ganas de pasalo ben. O que facturemos é outra cousa aparte, sabes? Nunca depende de un, pero bueno, con humildade hai que ir pola vida. Que é a primeira vez que estás aquí en Sanxenxo? Pois non, xa é o segundo ou terceiro ano. A verdade é que moi ben, dá gusto traballar aquí co sol e ainda por riba cunha sardiñada así co cheiro a sardiña, maravilla. Ben, hai moita xente, moito ambiente. A xente gusta moito a mel. Hai xente que vai de fora, pois de España tal, que ven de outros anos e xa me leva tamén a mel. Ai, que levei o ano pasado e me gusta e volven a levar. Moi ben, Dani, nós aquí vos deixamos. Eu vou a ver se me poño a fila e podo coller unhas sardiñas porque xa me está torturando o cheiro. Así que, nada, un biquiño a todos, un saludo e eu a ver se me poño a fila e non me pillan. Bueno, e outro evento que tampouco nos quixemos perder por nada do mundo, tamén aquí no Concello de Sanxenxo, foi a Feira de Artesanía O Feito a Man. Un total de 21 postos deronlle forma este ano a O Feito a Man, a feira de artesanía que puidemos visitar neste concello prácticamente ao longo de todo este mes de agosto. Desta volta, a proposta tivo como escenario a Praza de Fonte de Ramos. Por ali atopamos cerámica, canteiría, instrumentos musicais, coiro, papel, xoiería ou complementos de moda. A feira chegou neste 2024 á súa terceira edición con moi boa participación de público, tanto curiosos como clientes. Unha proposta que está organizada pola Asociación Galega de Artesáns e o Concello de Sanxenxo e que busca dar a oportunidade aos artesáns de comercializar de xeito directo os seus produtos, así como dar tamén de paso visibilidade á marca Artesanía de Galicia. Bueno, na natureza está a resposta, iso sabeo moi ben a nosa seguinte convidada, Adelina Padín, horticultora do Grove, responsable tamén, por suposto, da horta de Adelina. Que tal, moi boas, Adelina? Benvida ao Verán Verán. Que tal, como estás? Un placer, ben, gracias. Pois nada, encantada de estar aquí. Eu encantada de recibirte aquí no Concello de Sanxenxo no programa. Antes de nada, pois contanos que tal vai a túa horta, ese proxecto que te se marcha no Grove dende hai anos. Pois moi ben, sigue na mesma línea, por supuesto, claro. Non vamos a cambiar. Ca mesma filosofía, non? No, porque aparte de que é bonito, é interesante, claro. Seguir ese método, todo eso. Bueno, pois se te parece, facemos un pouco de memoria falando precisamente da túa horta, un proxecto de horta ecolóxica, agricultura sostible, baseado, teño a lección moi ben aprendida, baseado na permacultura e na biodinámica. Lémbranos así para os que temos pendente un poquinho repasar a lección, en que consiste toda esta filosofía precisamente de horta ecolóxica. Bueno, pois a horta, o que é a ecoloxía, ten tamén uns derivos, non? Podes coller ramales, non? Sí. Entonces, dentro de eses ramales que ten, podes coller a de permacultura, sí, que é un sistema de cultivo que o empleo, porque non traballa a terra traballa para ti. A ver, como iso? Claro. Na permacultura o que facemos é imitar moito ou todo, se pode ser posible ao 100%, a propia naturaleza.
os suelos non se voltean, Sí. porque se volteamos os suelos perjudicamos pois a nosa microfauna que hai no suelo, aí temos unha cantidad de elementos que son necesarios para que as túas plantas estean sanas, o sea, son aliados, non? Aliados teus. O sea que o que decía na túa presentación vin totalmente no cravo coa frase, non, de que na natureza está a resposta e iso se pode ver e palpar ali na horta da Adelina, non? Sí, sí. O método de cultivo é dá uns resultados impresionantes, feito está que xa os anos que levo aí e cada día as cousiñas están mellor, porque teñen o resultado de un suelo onde hai un biotopo de moitos anos. E iso é naturaleza en estado puro. Bueno, ali na horta podemos atopar de todo un pouco, non? E cultivos do máis variado, lembro tamén aquelas flores comestibles e tamén de todo un pouquiño, non? Unha horta moi rica, non? Sí, frutos rojos, e ademais o bonito tamén está en que a asociación de cultivo, de mezclar, como dicían antes as persoas maiores, allos con bojallos, non? Sí. De mezclar unha cousa con razón de outra, ser, non? Un resultado impresionante, porque aí ten que haber pois unha simbiosis entre elas. Sí? Si as poñemos equivocadas, nunca poderíamos poñer unha xudía que quixéramos que estuera moi bonita e que dera moito produto, se lle poñemos un allo ao lado. Porque aí non casan ben, non? O allo desprende unha sustancia que inhibe o desarrollo das bacterias nitrificantes da xudía. Entonces, se nós tomamos allo para eliminar certos parásitos, por así decirlo, na terra está facendo a mesma función. Bueno, ademais, a xente, non? Cada vez estamos máis preocupados, evidentemente, polo que comemos, non? Polo que levamos á boca e tamén polo xeito no que se cultivan esas cousas, non? Queremos que aquilo que imos comer sexa bon para nós, pero tamén que non perxudique o medio ambiente ou a contorna na que se está producindo. Non sei se ti notas, polo que che di a xente, que tamén aquí na nosa contorna, no Grove, no resto da nosa zona das Rías Baixas, pois tamén somos conscientes desta realidade e temos tomada a boa nota desta lección. Sí, de feito, xa hai moita aposta, xa aposta moita xente que estuvo cultivando no sistema convencional, utilizando 7 ou 8 mans de sulfatos, de síntesis e cousas así. Xa agora, cando sabes dicir, Adelina, cantos litros de leite teño que botar a 10 litros de agua? Ajá, claro, porque o leite, agora que o dis por certo, é tamén un aliado moi bo para os cultivos. Claro, é que ti polo ácido ácido láctico, non? O ácido láctico, e despois, aparte de eso, que o leite é un fungicida de primer orden. Entonces, se ti tes un problema de hongos, utiliza leite, porque ti, se tes un problema de hongos no teu corpo, non botas sulfato, Claro. Tomar leite. Entonces, a planta daño mismo. Entón, a xente, polo que dis, cada vez máis interesada nestas cousas, non? Sí, se lle ve, se lle nota, xa se ve que agora os que se cultivaban en método convencional están xa pola integrada. A integrada é un método de cultivo onde vas pasando o convencional, pouquiño a pouco, valo pasando a ecológico. Como unha transición, non? Exactamente, eso chamase cultivar cultivo integrado, non? Donde ti xa hai un 50% menos de aplicación de produtos de síntesis. Entonces ti cando ves esas cousas di, bueno, é normal, os anos que eu levo aí por activa e por pasiva, e xa empezas a ver, verdad, outra forma de pensar, outra filosofía. Claro que tamén nos notamos que temos que facer un cambio cando nos tocan no amor propio e na salud. E distir, ui, aquí hai que cambiar, sabes? Porque aparte de que cando utilizamos todas esas iba a decir esos produtos esas traballadas, podo decilo eu, non? Gracias. Pero por utilizar todo eso, nos notamos que o resultado vai cada vez a peor na nosa salud. Pan para hoxe, fame para mañá, non? Exactamente. Porque tamén vas empobrecendo o terreo onde estás cultivando, valo esterilizando. Claro, fíxate. E despois xa non dá. Por naturaleza, el non dá. Non? Claro. Habíamos comentado neste mismo programa de que desde a época do neolítico, paleolítico, e todo eso era, pois, botar ali as sementes, esperar a que deran, e recoller a cosecha, e aí non se tocaba.
Eso é o que debemos de facer, descansar ese suelo para que el se genere. Sí. O que non podemos é ter esa filosofía e despois botarlle plásticos á terra para que non che crezcan as ervas. Porque aí debaixo dese plástico, nestes días de casi 40 grados, aí hai 60. Aí estáse cocendo, E aí cocendo mátase todo, claro. todo. Eso sí que é pan pa hoxe, fame pa mañán. Claro. Evítate que che quiten ervas, pero estar matando a microfauna que hai aí abaixo. Claro. Mira, te preguntaba polos sulfatos, moita xente que está deixando de empregar ese tipo de produtos, pero claro, eu creo, non? A ver que ti que eres experta, a ver que me dice, eu creo que cada vez os que teñen a sorte de ter unha casiña así cun xardín, cunha hortiña pequena, xa por afección cada vez son máis as persoas que tamén se están animando a facer este tipo de actividades ou de hobby, non? Pode ser eso, unha actividade de lecer. Non sei se a ti tamén che consta, non? Este incremento da afección polo horto urbano, que pode ser tamén horta tamén en terrazas, aquela xente que viva tamén en pisos, e cada vez hai máis xente pois tamén que pide consellos e que pide un poquinho de información sobre todo isto. Sacar o ficus benjamín do salón da casa e meter unha planta de tomate é un cambio importante, é un cambio importante. Pero aparte deso, é unha radio, por exemplo, que nunha noite che chamen 14 personas, 14 chamadas en 2 horas, hora e media, 2 horas que estás, eso di moito. E todo o mundo interesándose polo método, sistema, verdad? Non fai falta que teñas unha hectárea de terreno para cultivar. En a túa hortiña, polo menos na túa horta, os produtos que ti vas a comer, aparte de que é unha filosofía onde ti estás utilizando un método de calmante, de sonajero, e todo para a túa salud, porque ti a túa cabeciña está en ir a mirar que tal está hoxe a planta de pemento. Sí, claro. E va deste moito do problema que tes aí de... Entonces, é unha receta que eso tiña que vir posto na receta do médico. Aí está. E ademais, poñer un huerto. Sí, ademais ia che preguntar, claro, sabe mellor ou xa non sabe mellor porque o fixemos nós mesmos? Eso as dúas cousas, non? Hombre, a satisfacción esa que ti tes de poñer unha semilliña e logo recoller 1 kilo de tomates, todo ese intervalo de tempo onde rejas, coidas, mimas, con toda teu amor e túa pasión, eso, como non cho, ese tomate sabe cha gloria. E cando eu lle dixo, o primeiro tomate non se come, o primeiro tomate é a semilla. Dos seguintes. Non resisten, teñen, non que tanto tempo a esperar, non vou a poñer o final. Sí. Pois aí está, non? Entonces aí vese a pasión, o entusiasmo, o cariño e xa o benestar mental que colle esa persona, que a veces é tan importante como anular un tratamiento médico por unha terapia. E eso, quen non valora eso? E a xente que o nota, xa di, porque eu tamén aviso, Sí, gustame moito avisar e lle dixo, coidado que isto engancha. Xa. Entendes? Entonces, póñense, pero despois é o vicio. Xa teñen que ir a mirar, a revisar, e eso é moi sano. Que me vas contar? Mira, teño unha maceta destas así grandes, longas no piso, o sea, na terraza do piso, cun uns pés de amorodos plantados, e vou polas noites coa linterna do móvil, porque teño ali un intruso, xa me dirás ti agora que é e que podo facer. As fresas teñen un furadiño pequeniño, alguén andiu ali roendo, e claro, preocupado do meu supercultivo de 4 pés de amorodos, que podo facer neste caso, que é o que está roendo, supoño que unha especie de babosa ou algo así, e que lle podo botar neste caso, a ver. Pois unha cerveza dunha boa marca. Bueno, aquí en Galicia que temos ademais moita, non? Porñe un platiño con cerveza, e eles van a ir a beber a cerveza e xa che deixan tranquila as fresas. Bueno, pois aí cerveza. Aí está unha dúbida, pois a dúbida que tiña eu, perdoen vostedes que aproveite para facer unha consulta a Adelina, pero claro, isto é un exemplo das distintas preguntas que che fai a xente cando vai á horta da Adelina, cando te vai facer unha visita, ou un poquinho cando pos en marcha ese tipo de actividades onde queres que a xente vai a participar, eses obradoiros que ademais sei que están a piques de botar a andar de novo, non? Logo do parón do verán. Sí, empezamos ahora en Castrelo, en Cambados. En Cambados. Muy ben. Empezamos ahora na asociación
de mulleres rurais de Arsaíñas. Sí. Empezamos ahora. Bueno, contanos un pouquiño como son esas actividades, en que consisten eses obradoiros, que non só fas no Grove, senón que, polo que nos contas, tamén andas de xira, non? Pola zona. Algo de turno, sí. A ver, consiste en que ti das uns cursos de 30 horas a cada personiña, teño de plantas medicinales e máis teño tamén de horta. Pero sobre todo aí en Castrelo, cando empezamos ahora, vamos a arrancar coa horta ecolóxica. Estou encantada, sabes por qué? Contame. Porque xa estuve o ano pasado e solicitou a mesma xente que querían que volvera. Queren repetir. E eso a mí me... E sei que lles gustou a primeira edición, Sí. queren ir a por máis. Sí. Entonces eso a mí, para min é un honor volver. Consiste pues en eso, en empezar vir de cero a toda aquela persona que sea profana, que non este acostumbrada, aquela persona que ten arraigada unha costumbre, tratar de quitarña, de darlle outra solución, outra alternativa, e aí estamos con... Esa é a miña pasión. Claro, porque neste tipo de actividades supoño que haberá como dous perfis de público, a xente que vai con toda a humildade do mundo dicindo eu non sei nada, eu son un simple xornalista que ten unha maceta nunha terraza, e despois irá outro tipo de xente máis en contacto, non, co mundo do campo, que dirá, isto eu sei, non, porque na miña casa se facía así, e iso non quere decir que estea ben feito, non? E tamén hai que a veces cambiar esas malas prácticas, non? E tamén supoño que coincidirán neses mesmos obradoiros estes dous perfis de público, non? E máis personas, incluso cosecheros de viño. Anda. Cosecheros de viño que din, vamos a ver, se eu non lle quero botar sulfato, que lle podo botar a isto? E o mellor podo lle dicir, por botaña agua do mar. Entón, como? Pero ti que me estás a dicir, anda, pero ahora a estas alturas verme dicir que... Claro, non? Ese cambio de como auga do mar, claro. Entón, trato de explicarlle, sobre todo, por que utilizaríamos en ese supuesto agua do mar. Claro. Porque a razón, practicámoslo, levámoslo a práctica, o sea, algo que ti poidas demostrar, o sea, votar por ir por ir, no, sí. O sea, hai que explicar os argumentos meus de como podemos facer de outra maneira e sacar un resultado moito mellor. Mira, ademais dos obradoiros, tes tamén outra actividade que me parece super chula, que son eses paseos pola natureza, na que precisamente estades en contacto pois con ervas, plantas, bueno, enchoupándose, non, da natureza e de todo o que nos rodea. Contanos un pouquiño como é a dinámica deses paseos pola natureza. É algo interesantísimo e voume a explicar. Mira, tratar de argumentar ben. Vamos a ver, a veces somos inconscientes de que nun paseo que damos monte a través, nun monte alto, nun monte baixo, nun esteiro, nunha braña, debemos de mirar ao cielo, pero tamén ao suelo, porque resulta que aí temos un arsenal de plantas que se non lle damos o valor que realmente ten, o que estamos é autodespreciándoas e menospreciando moito tamén a nosa forma, a nosa cultura, de que se é un tomate e o coidamos con tanto esmero porque nos vai a dar tomates, hai unha planta que estamos pisoteando continuamente, que iso é unha medicina tamén, aparte de un alimento, porque unha planta pode ser medicinal, pode ser culinaria, pode ser ornamental, pode ter moitos usos, non? E propiedades. Entonces, que pasa? Que temos que cambiar un pouquiño a nosa forma de interpretar a naturaleza e temos que conocela, porque non somos conscientes. Eu, por exemplo, cando hai unha planta que eu lle dixo, esta planta deberíamos de comer un puñado todos os días. Pero si eso está... Sí, claro, porque non temos ese conocimento. Claro. Entonces, descubrimos un mundo que é a despensa. Esa é a despensa de todos nós. O vemos como moi lonxe das nosas perspectivas. Non. Eso pode estar á volta da esquina, sabes? E despois de que ti, si vas a utilizar un produto de síntesis
e veña unha cantidad de herbicidas no suelo para que non che nascan as plantas malas. Non hai. Dices, sabes que eu non teño concepto de plantas malas, eso non existe. Claro, e hai que preguntar precisamente neses paseos, por exemplo, pola natureza, cantas veces non tiveches que escoitar de iso é unha mala erva, pero como ti estás contándonos, iso de mala erva, iso non vai contigo, non? Iso de malas ervas, non temos malas ervas en ningún sitio, non? Non. Todas teñen unha utilidade. Hombre, hai, por exemplo, a erva vaca, a que coma a vaca, se eu che dixo a erva que come unha vaca, podémola utilizar tamén nós. Non comela como a vaca, de collela e comela así directamente, pero podemos facer cousiñas con ela. O sea, que todas unha salsa, mil cousas que podemos facer con plantas que a veces ignoramos. E o meu hincapé, a miña pasión, o meu entusiasmo é facerlle ver a esa persona o valor añadido que hai aí para que non se utilicen tantos herbicidas. Tantos non, ningúns. Ningúns. Coa particularidade de que todo eso vai por birbirichos, todos esos herbicidas que se botan no alto do Paraño han de ir parar a donde collemos as ameixas. Matemático. Porque se no Tíbet temos o polvo do Sáhara, imagínate. Do Peirao, logo baixa de Piornedo tamén pode baixar calquer cousa, non? Entonces, que ocorre? Que temos que ter moitísimo cuidado con eso. E cando lle vamos a dar máis valor? Cando nós sabemos que aquela planta pode ser, pois, unha planta que é unha medicina para o noso estómago. Que temos a flora intestinal mal, e comendo un puñado daquela planta, pois, aparte de os minerales que lle aportamos, temos os mucílagos que fan un revestimento no teu estómago e todo. Entonces, xa miras de outra maneira. Xa se ve o mundo de outra forma, non? Xa vas andando por aquel, pero xa vas tendo cuidado de non pisar ali. Eso é o que eu pretendo. Eso eu levo anos e dale, bum. Esto, creo que o consigo. Bueno, pois, como ti nos estás contando, todas as ervas, todas as plantas poden ter algunha utilidade, algunha propiedade, serven para algo, non hai ervas malas. E un exemplo que nos trouxeches aquí hoxe, este cestiño ben xeitoso, con varios exemplos de varias plantas que colliches antes de vir agora ao programa, ainda se ven aí que están fresquiñas. Entón, se te parece, a ver, teño por aquí anotado, eu non teño nin idea de cal é ninguna destas plantas, se te parece, son plantas que podemos atopar en calquera horta simplemente buscando e mirando ben. Se te parece, facemos un repasiño un pouquinho por algunhas das que nos trouxeches para que a xente tamén, pois, as mira de outro xeito, non? Cando saia o xardín ou a horta as mira de outro xeito. A ver, comezamos, por exemplo, polo bledo, te parece? Polo bledo? Veña, ou pola que ti queiras. Vale, pois empezamos polo bledo. Veña, aí está. Isto é un bledo, pero nós aquí dicimos beldros. Beldros, vale. Esta é unha planta que pode alcanzar 2 metros e pico de alto. Vale, vexo por aí arriba que ten como unhas floreciñas que estaban a punto de sair. De que cor? Para poder identificalas ben? Así tal e como están. Tal e como están, vale. Isto é da familia do mastuerzo, e as sementes podémoslo encontrar en calquera centro comercial para facer con esas sementes. Esta é prima hermana da quinoa. Anda. E resulta que vamos comprar o mastuerzo e mala quinoa a un estante e na horta non se botan nin herbicida. Entonces, no, a planta cando empeza a ser tierna podemos comer follas. A ver, hai que prepararla de algún xeito? No, podemos comer en crudo, pero tamén podemos salteala. Vamos a facer a proba, claro, se me dis que se pode comer. Sí, por supuesto. Bueno, sabe a erva, como bueno, esperamos un pouquiño. Todos os nenos comemos algo de erva. Pero sabes que pasa? Que ao principio a túa psicología que estás comendo unha erva. Mira, e a propiedade que non te preguntei, claro. Claro, estas son plantas que teñen un enraizamento moi fuerte e o que fan é absorber moitos minerales do suelo, súbenos á planta e danchos a ti, en este modo. Entonces podemos encontrar moitísimo calcio, podemos encontrar ferro, incluso podemos encontrar, en algunhas vamos a encontrar tamén o do iodo, o do sílice, vamos a encontrar moitas propiedades. Vale. Isto teríamos o beldro, é moi común. Perfecto, deixámola por aí. Imos coa seguinte, a ver, o xalis, que xa non teño nin idea
nin na vida escoitara iso. O xalis tiña, porque aquí non iba a chegar, pero tiña a esperanza de encontrar por Anda, aquí. pois non sei se anda por aquí, se non, simplemente nos comentas un Sí. pouquiño como é. Sí, o xalis é o que Aí as está. persoas lle chaman o trébol bravo. Ah, vale. E non é familia, non é un trébol, non ten nada que ver co trifolium. Eso é unha planta diferente. Vale. Pero o xalis o que nos aporta é ácido oxálico, podemos utilizalo de aderezo nunha ensalada, non podemos comelo como verdura, eso de coller un manoxo comelo como verdura, non, porque o que nos fai o ácido oxálico no noso corpo é eliminar calcio. Entonces non estamos... Pouquiño a pouco hai que comer, Eso, non? así como nos condimentamos Sí, con como se outras fose ourego, cosas, por exemplo. pois Vale. condimentamos con o xalis. Pois tomamos nota o tamén. que lle chama a xente o trébol bravo. non? Vale, tomamos nota tamén desa. A ver, sácame ti aí a seguinte, a que máis rebache dea, veña. A ver, temos esta, que esta é a miña favorita. A ver, esa cal Son é? todas, pero esta, de verdad, que esta é o que dicía eu antes. Esta de acabar por poñerse, os médicos van a poñer na receta. Vale. Tantos gramos de isto ao día ou... E como se chama? Esta é a verdolaga. Verdolaga. Sí, vale. en latín portulaca oleracea. Esta é unha planta que a comemos en crudo, podémola encurtir en vinagre. A ver, podemos aquí un tal. picoteo de verdolaga. Verdolaga, vale? Esta é unha planta. Sabes que pasa, sí? Que cando eu traio as plantas da miña horta, podemos... Está máis suave que a outra, Esta xa é máis levadeira de comer, non? Ten aí un saborcito. E fíjaste que o Como comela... pipas isto, de estas sí, aquí. totalmente. Porque E aparte teñen ata forma de pipas. E despois sabes que pasa? Que ten un mucílago que che revista as paredes do estómago. Vou Este chegar moi xa a sano. casa de... E ten 14 minerales, que se di moi pronto. Este ten moito bo para comer, vale? Bueno, e podémola entón, encurtir toda. Encanta, ten moitos minerales, encanta propiedades, por exemplo, para o estómago, non? Sí, Para dores de estómago, sí, por exemplo. E máis para repoñer os teus minerales, porque cando vamos perdendo minerales non temos pero se vamos comendo desta planta sabemos que temos un aporte continuo, sabes? E non hai aí un resultado de decir, ao chegar a 2 gramos tens que parar. No, aquí podes comer, sabes? Vale, sin problema. pois tomamos nota, Vale. verdolaga, que tamén podemos atopar en calquera horta Sí. das Rías Baixas ou do resto de Galicia. E seguimos con outra, non? Total. Esta donde máis se dá Sí. é debaixo dos viñedos. Ah, pois pero mira, aí non por aquí... podemos coller. Bueno, claro, xa sei por onde vas. Exactamente, aí prohibido collela. Aí, claro, vale. Pero cando facemos os nosos pasiños, Claro, por tal, sí. e a vemos, chan, vale? Vale, imos coa seguinte, que máis truxeches aí no cestiño. Vamos a ver, aquí o que temos é o cenizo, vale? Esta planta chamase o cenizo porque resulta que arriba del todo bota como unha pirilliña Vale. e despois vemos que ten unha parte máis blanquecina, como unha especie de polvillo, por eso lle chaman así cenizo, vale? Pero resulta que esta tamén é o ancestro das espinacas. E que ten un pouquiño, non? Esas como especie A forma, de veas, non? non? Que ten a folla, Sí, non sei se a xente e as na casa pode ver moi alá, e as nervaduras moi aí, marcadas. para aquel lado vale? dali, sí, señor, pero sí, vale. Sí. E esta decías que se Vale. chamaba cenizo. Cenizo. Vale, contanos un Entonces, poquiño hai características. Hai países donde cando isto bota o seu brócoli para arriba, pois Sí. en ese país é o brócoli deles, sabes? Brécol. Entonces, que ocurre? Que isto podémolo ir comendo desde que ela é pequeniña e despois o que podemos é utilizala como verdura. Vale. Habíamos falado de Sí. condimento, pero esta podemos como utilizar unha espinaca, verdura. non? Como dicías agora. Exactamente. Podemos coller un manoxo delas, podemos lle botar as espinacas a un potaje, as espinacas, perdón, as lentejas, podemos nun potaje podemos facer, por exemplo, uns salteados, ou podemos facer como uns buñuelos donde facemos unha tempura, o enrollamos e despois lle damos un salteado nun aceitiño. Esta é moi boa. A ver, para que Vale. boa esa? Dame aí a proba, ahora que quero probalas todas, claro. Aí vai. Esta para que boa? Esta tamén ten o aporte de minerales como a outra, pero sobre todo o que nos enriquece moito estas plantas é polo seguinte, porque teñen moitísima clorofila. E ao ter moita clorofila, cada vez comemos máis alimentos sin clorofila.
é o que tiña explicado da cebola. Que comemos? A parte blanca. Xa, E a parte verde, que é a que ten a clorofila, xa, tirámola. tirámola, non? Entonces, non, deberíamos de facer tamén de comer as follas e ao final comeríamos o que é o blanco da Xa non cebola. sei se é porque mo dixeches antes, pero a mí xa me quere saber a espinaca isto. Non sei se É que esta un é pouquiño o- de regusto pode ter ou... Sí, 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 Ou se esta xa estou é... eu condicionado polo que me dixeches ti. Bueno, tamén pode ser eso, un Pero poder sí de que me quere- condición que de me tal. quéreme Sí, sonar, quéreme é que sonar. esta é o ancestro das espinacas. De aquí se foron facendo, Vale. utilizando os propios cromosomas da planta nai e hilos, bum, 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 e vai todo degenerando, genéticamente van degenerando Sí, un pouco claro. as plantas todas, non? Entonces chegamos a esta fase, verdad? Sí. Que non se utiliza, que se lle bota 50.000 cousas para que non crezcan, para que non nazcan, e sin embargo aquí temos a mamá ancestral das nosas espinacas. Dicíasnos vale? antes que a anterior a podíamos atopar, por exemplo, debaixo das viñas, neste caso, en calquera sitio da horta podemos atopar o cenizo, non? Tamén. En calquer sitio. En calquer sitio, que o Vale. cenizo son plantas que acaban con Altas, unha non? envergadura impresionante. Destas terras tamén que deixan de segar, non? Tamén cultivar, aparecen por aí, sí. non? Sí, Vale. sí, sí, sí. Imos co seguinte, a ver, temos aínda que nos quedan dúas, polo menos, non? O amaranto, se non me Que- equivoco. Sí, o E amaranto despois xa a outra pasamos. que en canto vin o cesto xa tiven eu aí rapidamente identificada, que é esa que tes aí, esa xa, hombre, esa é un Isto xa é un clásico, clásico, de total. todas as hortas, que claro, os que queremos ter un pouco de xardín con césped, claro, cando vemos iso, aí vamos, arrancala, intentamos Sí. que saia coa raíz toda, claro, Xa, e xa. mal feito. Claro. E máis hai o mellor calquera tratamento que é un pouco selectivo, é dicir, dame para matar o diente de león no meu do césped Aí e tal. está, o dente No. de león, que aparte bota despois esa floreciña, que ademais é unha floreciña ben curiosa, porque primeiro é, non, se non lembro mal, primeiro con esa peluxiño, non, e despois é amarela, ou ao revés. Ao revés. O revés, non, primeiro Ao revés. amarela e logo, claro, logo abre de amarelo todo o que despois soplábamos cando éramos pequenos tamén, que soplábamos, non, os Exactamente. dentes de león, non? Os vilanos. Vale, pois Mira. contanos a ver características do O dente de león. diente de león é isto é o taranxacún. Ten dentro da familia de todos estes hai bastantes, pero máis ou menos parece todas un pouquiño, non? Unha pode ter máis a forma da dentadura dun león, por eso se chama así, porque simula moito a dentadura Sí. dun león, vale? Podemos encontrar outra que o mellor ten é moito máis redondeada, pero tamén é da mesma familia, vale? Entonces, que ocorre? É tan versátil esta planta que deberíamos de cultivala a propósito. Anda. Mira, as follas deberíamos de comelas, se pode ser todos os días, porque ten un amargón, que tamén lle chaman amargón a ela, non? En cada ten un nombre vulgar, un nombre común, un nombre científico, e en moitos sitios lle chaman amargón porque ao comelo che amarga. Vale. Pero é que ese amargón que ti tomas limpia o fígado. A ver, vaime dando aí para seguir aquí merendando. Esta vai che amargar, xa A che ver, digo. bueno, teño aquí o Martín Codas, que tamén se hai que botar mandel, tamén voto. Pa sacarlle crudeza a cousa, non? Carai, ten un amargón. esta é Sí, forte, sí, sí, sí. Ahora meterme un pouquiño desta xa che suaviza, vale? Si metemos Así enteira, o Sí. cañote enteiro? Sí. Si metemos toda nunha ensalada mezcladas, mira o bonito e interesante que resulta que ti a cada bocado, Aquí como as mentiñas. sabes? Sí, sacudiñas. Aí está, A sí. todo un bocado que ti meter na boca, vais a saber, este sabe a non sei que, isto sabe a... E cada bocado vais a saber Na noto, distinto. por aquí o dente de león, por aí a outra. Exactamente. Bueno, Entonces, propiedades de características desta, Isto o dente de que león. ten é sobre todo moito potasio, potasio. Pero resulta que esta planta ao comela é o que che fai, non? O resultado de limpiarche tal. Pero resulta que cando empeza a botar o botón floral que vemos aquí, Sí, aí no medio que podémonos- o que logo tira para arriba, non? Sí, despois cando xa Claro, ten o empeza aí escapo, a sair. o escapo despois xa temos que tratar distinto, pero cando son así botóns, podémolos quitar e encurtilos sin vinagre, non hai Anda. alcaparra que lle guste. Nada, quitan xa. Non quero alcaparras, quero desto.
eso unha. Logo podemos utilizar as follas en ensalada. Logo, cando bota a flor, que é amarilla, podemos comer tamén os pétalos, e botarnos de adorno unha ensalada. Claro, e darlle aí un toque... Exactamente. Despois, cando ela empeza a florecer, o que ocorre é que as follas collen moita fibra e xa non eres capaz de comela ben, non? Pero resulta que aí en ese momento ti darlle volta á planta, arráncala, pola a secar, e cando está seco, moelo e tela a chicoria. Daqui non me sale digas a que dais aí chicoria. a chicoria. Sí. Anda. O sucedáneo do café sale desta planta. Entonces, se non podes tomar café por excitante, por tal ou cual, o que tomas é a chicoria, a raíz cando está seca, moela e faz unha infusión. Unha planta especialmente positiva, decías, para coidar o fígado. Sí, é moi. Sabes que pasa? Sempre temos que cultivala á parte, por qué? Porque ela desprende moito gas etileno. Vale. Entonces, inhibe o desarrollo do resto, claro. do resto. Entonces, collemos e cando sale o vilano de... Sí. Collemos eses chirmiños, jardamos e despois sementamos nun cacharro á parte, e esas follas que nos van salindo, vale? Aí está, quedábanos unha e xa imos rematando, que é o amaranto, que non teño nin idea de calé, non sei se a trouxeches ou... O amaranto é este. Ai, vale, entón cal nos queda, que vale. Estou liado. O único que temos aquí é, por exemplo, o armuelle, vale, que é unha planta de marisma, tamén é familia da que dixemos antes da espinaca, vale, tamén. Do cenizo. Isto é... No, que era espinaca calera, vale, xa me lío. O cenizo. O cenizo, non? Vale. Ben. Vale, entón imos con esta última, contanos entón. Sí, é o armuelle. Isto vámoslo a encontrar moito, sobre todo entre mar e terra. Vale, levanta aí para que vexa ben a xente na casa, para que identifique ben. Esta é a forma da folla. Vale. Vale. Aí che están grabando daquel lado. Esta é a planta. Esa é a planta, que ademais é unha planta aí xenerosa en canto grande a tamén, a tamaño, sí. Ela bota os brotes tiernos e ti o que faz é comer os brotes tiernos. O brote de arriba, non? Este brotiño de arriba. Pois aí vou. Aí vai. Para unha que queda, pois, por suposto. E nin que dicir ten, esta é a zanahoria. Esta ten como... Sí, ácido. Sí, como ácido, sí. Sí. Está boa esta. Está moi rica esta. É a zanahoria silvestre. Que vamos a dicir da zanahoria silvestre, que nace por todos os lados e non lle damos mérito ningún. Esta é a original zanahoria, non a que compramos naranja, que tal, non. Esta é a zanahoria original. Vale, pois para ir rematando, lembramos o nome da anterior, que xa me liei, e un poquinho as características e propiedades tamén da esta a zanahoria. Aguanto chego esta si queres, mentres colles outra na man, a grande. Lémbranos un poquinho as propiedades, para que vou esta? Esta facémola para ensalada e incluso podemos licuala e facer unha salsa, vale? Podemos utilizala en ensalada, mas tamén podemos utilizala en revueltos, como a darlle un blanqueado, sabes, ben, e añadirlle, facer unha tortilla. Meterlle aí polo medio, vale, moi ben. Madre mía, vale? Entonces, todo eso temos que ter presente que a parte de degustar o que é os elementos, a parte dos nutrientes, que nos estamos alimentando. Hai o regusto, o paladear, o saber, pero sobre todo... E esta, sendo familia da cenoria, entendo que tamén, por exemplo, en canto ás propiedades, boa para a vista, non? Que tan célebre, non? Esa propiedade que ten a cenoria, non? Témola que identificar moi ben porque a podemos confundir cunha planta que non é comestible, vale? Pero se a sabemos identificar, ten unha característica moita, que na umbela sale un puntiño color marrón no medio. Esa é a identificación da zanahoria silvestre. Bueno, pois se alguén lle quedou algunha dúbida ou quere seguir afundando un pouquiño máis en toda esta amalgama que temos aquí de plantas, de boas ervas, podemos dicir boas ervas, que podemos atopar no noso xardín ou na nosa horta, pois se quere ter máis información, aprender un pouquiño máis, pois que se achegue ata os cursos, ata o Grove, ata o resto dos puntos e localizacións onde ao longo deste outono-inverno que temos por diante vas facer pois todas as túas actividades. Eu xa vou, bueno, máis ou menos merendado, quedanos botar un grolo, se che parece, de Martín Codax, e ademais eu creo que pois con esta ensalada variada que estiven eu aquí rillando, que lleva aí que nin pintado, así que deixámola aquí, Adelina, foi un placer como sempre, cando aprendemos contigo, así que nada, vémonos na seguinte. Graciñas. Moitísimas gracias, salud.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos de volta no Verán, Verán. Marchamos agora ata as festas do San Bartolomeu de Noia, que contaron cunha amplísima programación. Veciños e visitantes gozaron de distintas actividades, tamén dunha completísima oferta musical, ademais das orquestras, evidentemente coa París de Noia xogando na casa. Polo municipio pasaron tamén Los Secretos, Natalia ou Luar na Lubre. Unhas festas que se completaron tamén coa festa da empanada ou outras actividades de lecer ou deportivas. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Pois si, Dani, hoxe viñemos ata Noia, San Bartolomeu. Si, dixeron que había unha festaza aquí e nos viñemos a ver que había, pero debe de estar para lá, aquí non está, vamos. Me quedé pensando en lo que me dijiste la mañana en que te fuiste y me jurabas que solo había que esperar, pero el tiempo fue pasando y ya no te puedo olvidar. Pero que chimba la cumbia y que se baila en la frontera, pero que chimba la cumbia. É a primeira vez que vimos, foi unha casualidade. Ah, foi de casualidade, De casualidade. Sí, vamos hasta Noia e agora gustounos ver a procesión, como vimos, pero non. Ahora hai un ambiente de música. E agora estamos esperando a que entrenen estes artistas polo menos para ver que se actúan. Hemos venido de vacaciones y aquí estamos disfrutando vale, de las fiestas. foi de casualidade, entonces. Sí. ¿De dónde sois? Vivo en Londres, pero mis padres son de aquí, de Noia. Ah, vale. Entonces sabes o galego enténdelo perfectamente. Sí, perfectamente. Eso es ir todos os anos á festa, claro. Sí, todos los años. Se pasa ben, carajo, hai moito que ver, moitas cousas bonitas. Hoxe tuvo un día fantástico aquí. No me pidas que seamos nada más que amigos y que vuelva a estar contigo. E vimos a procesión e viñemos á misiña. Como eu tamén viñen, Tamén, eu vi tamén. Mira, moi ben, non che vin vinche ahora, A procesión tamén fun, Eu son de aquí. Viven aquí. Eu vivo aquí. Pero non aquí, Aquí. Eu vivo na miña casa, que isto é tudo. Claro, hasta ti tiñes que entrar tamén. Que Eu xa entrín, Hai entristes, pero eu non trin. Eu non fun a comulgar, pero entrín, Ai, eu tampouco non fun a máis viña de tente. Bueno. El patrón de quién? Dos curtidores, que Noia era un dos lugares máis importantes de Galicia en curtidorías, 40 chegamos a ter. Vaya, pois mire. En Noia, entonces, claro, terra de zapateiros, pero era terra de zapateiros porque antes había que curtir as pieles para facer os tocos. Por esa razón, Noia foi importantísima en toda Galicia. Os barcos de Noia, o que máis levaban para fora era madeira e curtidos, pieles curtidas para repartir por toda a costa española. Por eso, por las 40 curtidorías que había aquí a lo largo de todos los ríos de Noia. Hombre, siempre se pide. Sí. Sobre todo salud. ¿Y qué tal? Bien, responde. Sí, yo creo que sí. Yo creo que sí porque nos permite venir todos los años. Vale, entonces Así mira. que aquí estamos. Cuando me preguntaste si el amor es para siempre, las flores cambian de color. Unhas festas moi bonitas. E temos de todo. E ven xente moi de fora, veñe moita xente forasteira de todo. Estas festas son de maravilla. E a xente que tal é? Moi boa, sí. Qué triste que me diste aquel día en el murmullo. Vimos aquí a disfrutar das festas de Noia, que son maravillosas. Sí, non? E temos aquí familia. A vostede gustalle moito a festa, que se nota, Sí, gustame moito. Hai que disfrutar das Rías Baixas, hai que disfrutar de Noia, as orquestas, dáse a gusto aquí. E estades de vacacións, non? Si, vimos de vacacións a ver a familia e nada, a disfrutar. Hai que bailar, que é o que nos queda. Pues fue ayer aquí y había otro concierto como este, pero en vez de bailes era de canciones sin bailes.
estamos aquí con Natalia. Bueno, cuéntanos, ¿es la primera vez que estás aquí en Noia? No, es la segunda vez que voy a cantar, creo, no sé si canté en 2014 o 2016, pero estuve aquí, me llevé un buenísimo recuerdo y cuando me dijeron de volver este año dije, Dios mío, qué sorpresa y qué suerte, porque el público es maravilloso. Sí, seguro, la noche. Bueno, ¿qué expectativas tienes? Pues espero que esto se pete de gente, que se diviertan, que valen muchísimo, sobre todo eso, que la gente que venga a pasárselo bien, porque mi show es muy divertido, muy dinámico y eso, lo tengo diseñado para que la gente se divierta. E imos agora ata Combarro, do Concello de Poio, que de novo volveu mergullarse na súa tradición mariñeira. A localidade acaba de celebrar a 25ª edición da Festa do Mar, unha cita que ten a Praza da Chousa como epicentro. Por ali houbo exposicións, gastronomía, música e, sobre todo, cultura mariñeira, unha parte fundamental da historia e do presente desta vila de Combarro. Ademais, ao longo destas Festas do Mar celebráronse o encontro regatas de embarcacións tradicionais organizado polo Club Marítimo Arreiboa. Houbo tamén distintas propostas infantís e, por suposto, música. En Combarro actuaron The Rapans, Soraya ou Broken Pitch, entre outros. En Valga xa está en marcha a ruta concurso Tapa Anguía. Esta proposta celebra este ano a súa 11ª edición. Botou a andar xa a pasada fin de semana e prolongarase tamén nesta que temos por diante. Neste evento gastronómico participan distintos establecementos hosteleiros do municipio. En total, este ano forman parte desta ruta concurso 7. Neles poderemos degustar de balde con cada consumición petiscos elaborados coa protagonista desta ruta, como non, a anguía. Ademais, os participantes poderán gozar despois de vales de compra porque organizan tamén un sorteo para gastar logo eses vales de 30 euros cada un no comercio local. Para iso terán que probar todas as tapas e puntualas para decidir cales son as 3 mellores deste ano, que se farán cos mandís de ouro, prata e bronce. Pois nada, aquí continuamos no Verán, viaxamos agora no tempo, marchamos ata o ano 1928 en plena ditadura de Primo de Rivera. Nesa época está ambientada a novela, 10ª novela xa da nosa seguinte convidada, ela é a escritora cesureña, podemos dicir, María de Xacobe. Que tal? Moi boas. Hola, boas tardes, Dani, que tal? Benvida ao Verán. Bueno, imos falar de moitas cousas, pero imos comezar, evidentemente, pola túa última novela, Los años del luto, chamase esta nova novela, este último libro, se dicía agora, ambientada en 1928, en concreto na cidade de Santiago. Contanos que nos imos a topar dentro deste libro. A ver, é unha novela costumbrista de ficción histórica e con perspectiva femenina. Aparece no ano 1928, como ti ben dixeches, en Santiago de Compostela. É a historia de unha muller que podería ser a historia dunha das nosas aboas ou dunha das nosas antepasadas, porque isto non é tan antigo. Sí, non nos queda tan afastado no tempo, non? Non, de feito, teño unha lectora que me sucedeu algo moi bonito, que unha lectora, cando rematou o libro, o día seguinte me dixo: María, ela é de Jaén, é gitana, e sabedes que os gitanos teñen unhas costumbres ás veces que aínda perduran no tempo. Sí, moi arraigadas. Moi arraigadas, e moi como era a antigua España. E me dixo, yo he acabado de leer ayer tu libro, y al cerrarlo, yo soy viuda, llevo 3 años de luto, y cuando lo he acabado me he dicho, ¿por qué sigo encerrada en mi casa guardándole luto a mi Antonio cuando yo lo que quiero es vivir? Y lo que he hecho esta mañana, nada más de levantarme, después de haber leído tu libro, ha sido llamar a un hombre que quería quedar conmigo desde hace mucho tiempo para quedar esta noche, y hemos empezado una relación. Él leva varios meses que despois de ler o libro, que empezou a relación, e para min é algo moi bonito que unha persona
despois de ler este libro, se motive e teña o valor de decir, no, isto non é o que quero, isto non é deste tempo, é unha norma moi arcaica, non? entonces eu teño que cambiar, quero vivir e vou a vivir. Carai, pois xa con esa historia, xa lle cambiaches a vida a unha persoa logo de ler a novela, non? Eu creo que, como escritora, é a cosa máis bonita que che pode suceder neste mundo, que a túa novela lle cambia a vida a alguén. Bueno, dentro dos minutiños falamos de que papel xoga o loito, non? Na túa novela, forma parte do teu título, polo tanto, é unha peza clave, un momento clave, non? Da historia, pero claro, antes, quería un poquinho seguir coñecendo un poquinho máis a novela, eu un poquinho polo que estiven investigando, dime ti, non? Pero eu estruturaría como con dous grandes eixos. Por un lado, esa parte histórica, buscando retratar aquela sociedade, non? De plena ditadura de Primo de Rivera, e por outro, esa parte de corte feminista, non? Ese retrato o máis fiel posible é o que entendo que intentaches facer do que era o papel da muller e de como era a muller naquel momento, non? En finais dos anos 20. Sí. Mira, para nós agora é moi fácil pensar nas normas que había antes e dicir eu non faría isto ou eu faría as cosas deste xeito. Pero en aquela época, durante moitos anos, en toda a península, bueno, en moitas partes do mundo, e vemos que sigue sendo en moitas partes do mundo que teñen religión que lles dicta normas. Incluso estas últimas noticias dos últimos días, non? En Afganistán, por exemplo. Afganistán, por exemplo. Que non quería mencionar nomes, pero sí. Vemos que hai culturas nas que sigue estando moi presente este señalamiento por parte da sociedade, unhas normas rígidas que veñen impostas, sobre todo pola Iglesia. As mulleres son educadas en esas normas e ti desde pequena, se che educan así, se ti crees que é o correcto, é moi difícil cambiar, aínda que na túa mente haxa esa loita entre o eu isto considero injusto, non me gusta, non me fai feliz, faime moi desgraciada, pero é o que ten que ser, porque é o que me dixeron sempre, é o que fai todo o mundo. O que era daquela, non? E de feito, bueno, eu o digo por cousas que vin na miña época, eu son dos 80, nací nos 80, e nas aldeas, eu creo que moita xente aínda o lembrará, que na aldea ti tiñas que seguir unha moral moi estricta. E se ti non seguías esas normas, se non acatabas o que se supón que era o correcto, enseguida te señalaban e eras como a perdida, aínda que o que ti fixeras non fora escandaloso. Para min son moi importantes esas mulleres que eu vin durante toda a miña infancia, as que iban cubertas co seu pano, que eran as señoras maiores, que realmente non eran tan maiores, porque ao mellor tiñan 50 anos, e hoxe temos 50 anos e somos aínda, non sei, máis xóvenes, pero naquela época se parecía que tiñan 70. E iban co seu paniño, iban a buscar a erva, iban á iglesia, e como que non se salían moito dese camiño e non se permitían vivir. É un pouco o que quero retratar ese tipo de mulleres, as que lles costa dar o puñetazo na mesa para decir, no, hai que cambiar. Claro. E por que escolleches en concreto non ese período da ditadura de Primo de Rivera? Porque claro, podería ser nesa época, pero podería ser tamén, quizáis, non? Nos tempos da Segunda República, en que as cousas cambiaba un pouco, non? Pero... Pois mira, escollín ese ano, precisamente, 1928. Por que? Porque durante ese ano houve avistamentos de... Non me sale ahora o nome, vou quedar fatal. Non te preocupes. No, dos Zeppelins. Vale, aí está, ese momento no que non sale esa maldita palabra. En ese ano, un pouco anteriormente, pero sobre todo nese ano, en Vilagarcía de Arousa, sobre todo, se viron sobrevoando Zeppelins que iban facendo a ruta do Atlántico hacia Norteamérica. E a miña idea primeira era facer que o libro estivera ambientado en Vilagarcía, porque era onde se viran os avistamentos dos Zeppelins. Pero ao final, por ser a cidade que mellor coñezo Compostela, pois ao final decidíme por Compostela.
Escollín precisamente ese ano porque os Zeppelins teñen importancia para a historia de Asunción. É como un elemento externo de algo que sucede, unha noticia, pois como pode ser actualmente o do Afganistán, pero que ela lle fai reflexionar e vai a facer avanzar a súa historia. Vale, pois agora de contadiño coñecemos a Asunción, que é unha das protagonistas da novela, pero claro, tamén quería che preguntar un poquinho, pois por como retratas, non, a muller aquí na novela, un poquinho como é, porque non é fácil, non, retratar a unha sociedade dentro dunha novela, como é ese retrato, porque tamén dende o punto de vista, non, de varios eidos que son fundamentais para o desenvolvemento dunha sociedade e para entender como é esa sociedade, como por exemplo a educación, non, o ensino. Sí, pois mira, a educación, históricamente, a maior parte dos libros que temos, que nos falan de como era antiguamente o tempo, como eran as mulleres que chegan hasta nós son personas que son estudiadas, pero realmente a maioría da xente que vivía nesa época, sobre todo as mulleres, non tiñan acceso á educación. Asunción non ten acceso á educación. En contraposición está, por exemplo, o irmán, que el sí é estudiado e vai á universidade. Claro, aí está unha das diferenzas. Unha das grandes diferenzas. E como digo, basome moito en todas esas señoras que eu coñecín ao longo da vida, que vivían na aldea, que estaban como marcadas por esas normas das que non se podían sair, pero tamén tive moi en conta o grado de analfabetismo que había en esa época, o problema que supoñía para a muller, porque había moitas normas, por exemplo, durante esa época, pois que as mulleres non podían salir solas, como pasa en Afganistán, cosas así. Quixen que quedaran retratadas para que se vira un pouco como é a vida dunha muller que non ten educación, porque non se lle permiteu acceder a ela, aínda que tuvera talento, aínda que quixera, non podía, ese privilexio correspondía ao irmán, por ser o varón. Pásalle tamén un pouco a súa sobriña, pois a sobriña, a ela lle dan unha educación que xa nesa época é un pouco máis un poquinho máis avanzada, non? Do que recibeu a tía, claro. Do que recibeu a tía, pero a súa educación sigue sendo, pois vas á escuela a facer o básico, estudiando catecismo, e aprendendo a coser e como se leva unha casa, porque eso é o que ten que aprender unha muller. Exactamente. Mira, daquela sociedade, desta sociedade que retratas na novela, non sei, ti crees que queda algo a día de hoxe? Porque agora que dicías, por exemplo, o tema do loito, non? E que lembro, por exemplo, a unha das miñas avoas con ese loito permanente ata que morreu, non? De loito, de 40 ou 50 anos que estivo, non? Ou, por exemplo, as mulleres do pano, que son moito de andar por aí de paseo de viaxe por Galicia, aínda hai moitísimos sitios que ademais me gusta moito ir ao rural, que ves, non, esas mulleres co pano aínda na cabeza, con ese loito rigoroso. Sobre todo no rural, é o que ti dis, sobre todo no rural hai unha tendencia a que siga habendo mulleres desas, pero sobre todo mulleres que son xa maiores, porque agora, bueno, pois con este invento da televisión, de que as novas xeracións saen da casa e veñen con outras ideas, pois xa non se... como que abren máis a mente. Sigue habendo, sí, pero non tanto como antes. Pero sí que no rural se siguen dando casos de esos. E no rural e en todo o mundo, en toda Galicia, o loito tamén é unha cosa que segue estando moi vixente. Sí, pero non como antes, porque antes, por exemplo... Agora é case como unha cousa simbólica pola vestimenta, pero antes era como a vestimenta, pero tamén como unha filosofía de vida. Sí, porque a ti morría cho teu home e tías que estar mínimo 5 anos de luto, pero 5 anos nos que non podías salir da casa, non se che podía ver paseando por aí, porque como se estuveras de... Unha cousa moi radical, digamos, non? Exactamente, moi radical. Para as mulleres, eu creo que foi para moitas complicado, que non eran felices, pero o tiñan que facer porque era o que dictaban as normas, e
tuvo que haber moitísimas mulleres con depresións por non poder salir, que naquela época evidentemente non se lles daba ese nome porque non se sabía o que era, pero eu creo que debeu ser moi duro para moitas. Bueno, xa nos presentaches ti as dúas principais protagonistas, son Asunción, que é a tía, e Consuelo, que é a sobrinha, unha moza de 16 anos, que é a, digamos, a principal actriz, non, da historia, un poquinho, bueno, as dúas, non? As dúas. Contas un poquinho como é esa dobre combinación, esas dúas personaxes, un poquinho como lles foches dando forma e identidade tanto a Consuelo como a tía Asunción. Vale, Asunción, se vos dixen que me fixei moito nas persoas esas, nas mulleres do rural, que van co seu paniño, que persoas que non tuveron moita educación, e para Consuelo, perdón, pensei en unha persona que está en plena adolescencia, que empeza a recoñecer a quen ten ao seu alrededor, porque ti sabes que antes, vale, coñecemos aos nosos pais, pero non somos conscientes da clase de persoas que son, ou non lle damos o valor de cando tomamos esa consciencia da adolescencia, do que nos din, do que fan. Entonces ela empeza a tomar un pouco a consciencia, a darse de conta de quenes son as persoas que a rodean, de preocuparse de conocelas. Está en esa época da rebeldía, e ao principio un pouco tonta, por así decirlo, porque fai cousas que poden ser dolorosas para a súa tía, porque ela solo pensa en sí mesma, en que é desgraciada, que miña nai non me comprende. E cando empeza a darse de conta do pasado da súa tía, cando ela como desperte di, pero a tía ten as mesmas inquietudes que a min, pasou polos mesmos problemas. É unha incomprendida, marginárona, non tuvo acceso a moitas cousas, e iso tamén me pode pasar a min. Darse de conta de que o que lle pasou a súa tía é o que lle pasaba a moitas mulleres, e non era algo que ti puideras prever, sino que de repente pásache e ti te quedas condenada, exactamente. A vivir iso, non? E ademais no caso de Asunción, se non me equivoco, de loito dende os 14 anos. Exactamente. Entón, claro, xa dende a mocidade xa marcada e condicionada, non por iso dicía eu antes no inicio da entrevista, non, a importancia do loito, non, que xa vai no propio título do libro, porque marca toda unha vida desta muller, non? Marca a vida dunha muller, marca o de moitas mulleres. Eu, de feito, cando escribín o libro, antes de escribilo, que me estaba documentando para o anterior, que se chama La higuera yerma, estaba buscando desde cando había o loito en España, eses loitos tan grandes. E me atopei con unha entrevista por casualidade dunha muller que vivira en Compostela nos anos 20 e que decía que tuvera a dúas veciñas, que eran irmáns, que se puxeron de loito na adolescencia e tuveron que estar 15 anos, porque lle morreu a nai, morreu o irmán, morreu non sei que. Claro, era como acumulativo, digamos. Exactamente, claro, ti morría chos 3 anos o teu marido, e facía 3 anos que che morrera teu pai. Non 3 máis 3. E non eran 3 máis 3, eran 5 máis 5. Ai, bueno. 5 anos por cada un. Entonces a señora decía que as súas veciñas estiveran 15 anos de loito, que desde que entras na adolescencia, naquela época, cando sales, aínda que teñas 30 anos, xa eras maior para ter fillos, para casarte, o sea, tú eras a túa xuventude, o que era naquele entonces a xuventude, vestida de loito, encerrada na casa, e cando salías xa nadie quería mociar contigo, xa non podías ter fillos, e xa te tiñas que quedar así solteira para vestir santos e de negro. Entonces é un pouco o que lle pasa a Asunción, porque o que lle pasaba a estas señoras, que eu me preguntei, vale, elas eran dúas, eran irmáns, pero cantas houbo que estuveron solas, non? Sin Levando todo irmáns. ese trance en soidade. Exactamente, levando todo ese peso, tantos anos de vivir en soledad e con esa marginación e sin poder vivir. E aí precisamente o que non quere, non, a sobriño, que non quere Consuelo, que quere que a súa tía pois deixe de levar esa vida, incluso tamén que experimente co amor, non, que non tivo acceso por esta situación. Exactamente, porque ao final se dá de conta de que a súa tía non tuvo acceso a moitas cousas porque se pasou casi toda a vida encerrada
E unha das cousas que se perdeu da súa xuventude foi precisamente o amor. Porque o estar de negro encerrada, nadie a cortexou, nadie lle dou un bico. Ten 58 anos e pasou toda a súa vida en soledad. Claro. Bueno, xa nos contabas antes, non, esa anécdota desa lectora a que lle cambiaches a vida, podemos decir. Pero moi bonito. Pero claro, non sei, ti con que sensación crees que en xeral quedan as persoas que lean a novela? Porque claro, agora falando aquí na conversa entre ti e eu, a min quédame un sabor un poquinho agridoce, non? De todos eses anos botados ao lixo, non? Entón non sei se o lector, unha vez que remate a novela, vai quedar tamén con esa sensación de, joa, unha vida que se perda, non? Mira, eu espero que non, porque ao final da novela pretende darlle o dulzor do agridulce. Claro. Entonces espero que non se quede con esa sensación, sino que se quede emocionado por toda a historia, que lle resulte emotiva, pero que ao final tamén se quede con unha esperanza, con unha frangulliña de esperanza. Claro. Bueno, pois aí está, non? Esa frangulliña de esperanza que de seguro quedará, se vostedes len tamén los años del luto, que xa dicía antes, é a 10ª novela da nosa convidada, de María de Xacove. 10ª novela, 10 libros, ni máis ni menos, escritos. Contanos un pouquiño, bueno, pois esa traxectoria, non? Como te adentraches en todo este mundo de escribir e de lanzarse, non? O mundo editorial, que tamén é moitas veces moi complicado, non? Contanos un pouquiño. Moi complicado. A ver, a min de pequena, isto xa sei que é un tópico, me gustaba, eu soñaba con ser escritora. E de feito, cando era pequena, eu sempre digo, tuve a miña primeira experiencia editorial, porque houve un concurso no cole no que tiñas que escribir un conto. Entonces, despois se mandaba, non sei se era a Deputación, bueno, é que non me lembro moi ben porque era moi pequena. Eu escribí un conto e cando chegamos á clase todos os alumnos lemos o noso. Eu, cando estaba lendo o meu, sei que todos os nenos se quedaron calados e cando acabei me aplaudiron e foi a única que lle aplaudiron e que dixeron, é un conto chulísimo, vai a ganar. E cando yo entreguei á profe me dixo, María, este papel, porque nos deran un papel especial que mandaban da Diputación, creo que era, está cheo de tachóns, está todo sucio. Non podemos mandar isto así, eu non teño outro papel para darche. O conto é moi bonito, pero non podes participar. Non me digas que non se puido presentar a concurso. Non se puido presentar a concurso, por iso digo, foi a miña primeira experiencia editorial. Os primeiros lectores, que bonito, e chega a editorial... Chega aí o... Vaya por Deus. Isto non. Bueno, pero despois diso chegaron esas 10 novelas que tes agora mesmo, non? Sí, e ademais, publicadas. A temática que máis te gusta, non, é a novela histórica e especialmente a época medieval, non? A ver, me gusta, sí, a medieval, me gusta moito a ficción histórica femenina, ver a historia a través dos ollos das mulleres, e sobre todo das mulleres que máis predominaban naquela época, que eran as que non tiñan estudios, as incultas, por así decirlo, porque eran a inmensa maioría. E elas son as que actualmente casi non teñen voz. Claro, non desapareceron, por decir, silenciadas, non podemos dicir, non? Me gusta moito pois explorar o que, sobre todo en España, o mundo histórico español. Como pode ser o caso, non, desta novela, ambientada, pois iso, a finais dos anos 20, pero retomando, non, coa cuestión da época medieval, sei que che gusta especialmente, non, o medievo. Por exemplo, teño aquí anotado que o título é complicado e de memoria non me queda. Doña Gontrodo de Sos, non, que é outra das túas novelas que precisamente, non, neste caso sí que está ambientada nesa época, non? É ficción histórica, e o ser ficción histórica está ambientada nun mundo medieval, nun mundo medieval ficticio, digamos, non? Que está inspirado en España, pero si é un mundo medieval... Claro, e o papel da muller no mundo medieval, como o podes retratar, non? É que depende. Novelas, porque claro, aí é aínda máis complicado que nos anos 20 ou 30, non? É bastante complicado, porque ademais dependía moito da clase social da que ti foras. Por exemplo, en un libro que teño que é Canto al amor, que está situado en 1072, unha das protagonistas é Doña Urraca de Zamora. Entón é unha muller culta, unha muller da nobleza,
e que ten que defender unha posición, que ten que defender en ese momento Zamora, que está cercada polo seu irmán Sancho. Entonces ela non se pode comportar igual pois que, por exemplo, Gontrodo ou que Irene de los años de la Higuera Yerma, porque son personas con outra cultura, de outro estamento. Entonces ti tes que vixiar un pouco a clase social da que era, o acceso, os accesos á cultura que tiña, se non tiña, e que era a xente que a rodeaba, pois se é unha persona do campo, se é unha persona artesana, depende moito. Mira, sempre que ven un escritor ou escritora ao programa, hai unha pregunta que non pode faltar, ademais de recomendar, por suposto, a novela da que viñamos a falar, sempre lles pido que nos recomenden outro libro, non sei neste caso, pois si tamén nos vas a facer unha recomendación de corte histórico, pero eu o que te pediría pois é unha recomendación de outra novela para cando rematemos de ler Los años del luto, pois para coller a seguinte publicación. Que nos recomendarías nestes momentos? De outra persona, non? Sí. Claro, sí, bueno, por suposto, todas as novelas da nosa convidada, pero ademais... porque iba a decir de outra persona, non vai a ser. Pois mira, podería recomendarvos El linaje de la luna, de Estrella Vega, ou tamén Los muertos siempre sonríen, de Marta González Peláez, que son as dúas novelas históricas. A de Linaje de la luna está ambientada na época prehistórica, e a de Los muertos siempre sonríen, pois está no medievo español e intenta darlle un pouco de voz ao que era realmente a Inquisición daquela época, e que aos nosos oídos, pois o que chegou non é exactamente o que era. Bueno, ademais ti, xa dicíamos antes na presentación, estás afincada en Pontecesures, originariamente da Estrada. En calquera dos dous sitios se podría ambientar unha novela histórica, porque todo lugar ten a súa pequena gran historia, non? De feito, anterior a esta, La Higuera Yerma está ambientada en Pontecesures durante a Guerra da Independencia Española, nos albores do século XIX. A primeira novela que fixen, El caballo de la Valquiria, está ambientada en Paramá, que é a aldea de onde eu son. É ficción histórica, pero tamén ten fantasía misturada. O sea, teño dúas novelas ambientadas nos dous pueblos. Xa dicía eu que tanto a Estrada como Pontecesures, como calquera outro recuncho das Rías Baixas, pois vale perfectamente para ambientar unha novela histórica. E a seguinte que vai a salir despois desta está ambientada en Bamio. En Bamio, vale, moi ben. O sea, e cando calculas máis ou menos que sairá a luz? Non está aínda... Non o sei aínda, pero cando sexa, pois... eu creo que será a finales deste ano. Bueno, pois quedamos aí pendentes da nova publicación, que sairá, pois iso, a finais deste ano a luz. Foi un placer, María, falar hoxe contigo, coñecer un pouquiño máis de Los años del luto. Se te parece, deixámolo aquí, pero non sen antes brindar. Vale, e aparte deso, vos quería agradecer a ti e a todo o equipo, que non se ve, pero que hai moitas persoas, temos aquí detrás das cámaras, claro que sí, que fan posible este programa. Queríamos agradecer tamén á audiencia que nos está vendo, que nos vai a ver, este momento para darme voz a min e a Los años del luto, a Asunción e a Consuelo. Pois foi un placer, moitísimas grazas por vir ao Verán Verán. Hasta logo. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, imos de contado coa nosa axenda de eventos pros vindeiros días e comezamos en Pontevedra, coa súa Feira Franca.
A cita vaise celebrar os días 6 e 7 de setembro. A cidade retrocederá no tempo ata o medievo atraendo a milleiros de persoas. Esta declarada festa de interese turístico de Galicia. Durante as dúas xornadas, artesáns, ferreiros, músicos, trovadores, damas e cabaleiros achegaránse ata a Boa Vila para revivir a época de Enrique IV, que lle concedeu no ano 1497 a cidade a autorización para a celebración dun mercado libre de impostos. Logo da xornada inaugural do venres día 6, con animación musical, malabaristas ou teatro, o prato forte será o sábado 7. Ás 11 da mañá arrancará o mercado, ás 12 teremos a recreación do transporte do viño, o mediodía os xantares por toda a cidade e pola tarde na Praza de Touros o gran torneo medieval. En Vilagarcía, oitava romaxe urbana Folk no Alobre. Será o domingo 1 de setembro no Parque Enrique Valdés Bermejo. Os actos comezarán ás 11 da mañá co espectáculo ritual das penas do Alobre. Durante a sesión vermú, a actuación da tropa de trapo e logo xantar. Pola tarde, obradoiros para cantar e bailar e dende as 6 os concertos. Estarán por ali a Asociación Nos de Sobradelo, os Carunchos, os da Baixo e este que estamos a ver, Bailai Malditos. En Carril xa se preparan pro Ameixa Rock. O festival non está no seu mellor momento e precisa do apoio de todos nós. De feito, teñen en marcha unha campaña de crowdfunding para recadar fondos. Temos que lembrar que se trata dun festival de balde onde non cobran entrada. A edición deste ano é a 11ª e vaise celebrar os días 7 e 8 de setembro. Na Praza da Liberdade estarán, por exemplo, estes que estamos a ver, Grande Amore. Completan o cartel de Leli Kellys, Rompe Calaveras, Chris DJ, de la Duende Neta, Suso Aboy e Perfect Strangers. Bueno, como nos gusta que o noso seguinte convidado veña por aquí polo Concello de Sanxenxo, ademais de visita ao Verán Verán, ele é o cantante Ángel Sevilla, que ademais está este verán que non para con moitísimas actuacións. Ángel, que tal? Moi boas, benvido de novo Verán Verán. Muchísimas gracias. Pois nada, antes de nada, contanos un poquinho como che está indo este tan intenso Verán Verán. Como tú has dicho, intenso, sin parar de un lado para otro. Además, en esta zona tan bonita, tengo bastantes conciertos por aquí, Sanxenxo, Portonovo, Grove, así que estoy encantado. Mira, xa hai uns cantos anos que viñas de visita ao Verán Verán, non lembro se xa fai quizáis 4 anos, máis ou menos, estabas xusto naquel momento no que tomaches esa decisión de deixar o mundo da verbena, o mundo da orquesta, iniciando ese camiño en solitario que levas, pois iso, xa 4 anos percorrendo. Como foi precisamente ese camiño, dende a última vez que nos vimos aquí no Verán Verán ata este momento do 2024, estes 4 anos de percorrido en solitario? Bueno, pues ha sido todo cosas positivas, la verdad. Al final me arriesgué y creo que ha sido algo súper bonito. Hay que lucharlo mucho, hay que ser valiente también, porque está claro que nadie regala nada y tienes que lucharlo. Y bueno, estoy súper orgulloso de todo lo que he estado haciendo y bueno, estoy haciendo el camino. Y como tú dices, 4 años desde que presentamos el disco. Sí. Y bueno, he ido sacando alguna cosilla más para enriquecer el repertorio. Pero bueno, todo ha sido positivo, con algunas cosas no tan buenas, nunca malas, pero bueno, el camino es así, de aprendizaje y poco a poco. Claro, aquí lo que se suele decir, ¿no?, de que non arrisca non gaña, non? Está claro. Mira, tomaches esa decisión de deixar un sector que todo mundo pois sabe, non, que é moi gratificante, deixa cousas moi positivas, especialmente, por suposto, no sector da orquestra, no mundo da verbena, para os cantantes, un sector pois no que a xente vos quere moito, pero tamén un sector moi duro, moi intenso. Non sei se dende que deixaches todo iso, dende que tomaches esa decisión, pois en algún momento pois te arrepentiches ou quizáis botas un pouquiño de menos, ainda que sexa un pouquiño de menos, volver, non, a encher un campo da festa e coa orquestra. Bueno, alguna vez, si es esporádico, sí. Bueno, estoy en otro camino, no tiene nada que ver, como tú has dicho, que claro, la verbena es dura, se ve todo tan bonito, ¿verdad? Sí, tanta luz e tanta cor, pero claro, cando se apagan os focos hai que recoller o camión, ¿no? Claro, es verdad que cuando subes al escenario y ves el campo lleno, te sube la adrenalina y vuelves a estar otra vez activo. Pero bueno, lo que tú dices, es duro, se ve todo muy bonito.
muchos viajes, muchas horas, pasas más horas con tus compañeros que con tu familia. Pero bueno, para mí ha sido mi escuela, estoy muy agradecido. Sí. Pero también digo que si algún día me tengo que subir para ese momento, sí, ahora ya, bueno, es una etapa que he cerrado, que nunca digas nunca, porque no sabes lo que puede pasar uno. Lo mismo mañana me toca volver, pero de momento estoy en este camino, en el cual también la verbena la tengo mucho cariño. Claro. Ha sido mi aprendizaje, pues tú verás, 20 años, o sea, casi Claro, nada. casi nada. Mira, moito cariño a verbena e, por suposto, a todo ese público que está aí, Claro, porque claro. ademais, especialmente aquí en Galicia, todo ese cariño e, bueno, esa afección que temos polo mundo da orquestra, non? Porque a xente está esperando como se fose un concerto destes, non sei, no Bernabéu ou algo así, e a xente está aí apoiando pues, moitísimo tamén no mundo da verbena, non? Exactamente. La verbena en Galicia es única, no se ve en ninguna parte de España. Yo he recorrido Claro, sí, y sabes moito, non? De como son as verbenas noutras partes pero lo que es de España. la afición, el fenómeno fan sobre todo, Sí. la gente que se implica, que se hace kilómetros y kilómetros para ir a verte, eso no está pagado. Pero bueno, también es gratificante. Eso es lo que también te ayuda a estar todo el día activado. Mira, e un bo trampolín ter traballado ni máis ni menos 2 décadas no mundo da verbena, é un bo trampolín para unha vez que tomas esa decisión pasar a esa carreira en solitario. Hombre, sí es un trampolín, es mucha carretera, es una escuela, como he dicho antes, que es de aprendizaje, donde aprendes muchas cosas y sobre todo que te formas también como artista y como intérprete, un poquito de todo. Entonces sí que eso te lleva a hacer el camino un poquito, aunque he tenido mis miedos y incertidumbre, pero como que ya he tenido un recorrido para poderme tirar a la piscina. Sí. Bueno, en este percorrido ademais estás moi ben acompañado e digo por esas colaboracións que estás facendo, por exemplo, temos esa fantástica colaboración cunha tamén artistaza que temos en Galicia como é Laura Añón, non? Esa canción sí. que está Está arrasando ademais, arrasando. ¿No? Llevamos 2 años con ella que ha sido increíble. Como bien te digo, pues imagínate, hemos llegado ya a las 200.000 copias, reproducciones. Claro, antes esas cosas medíanse en copias, no ahora en reproducción, ¿no? Ojalá fueran copias, ojalá fueran copias. Ahora el mundo... Sí, ahora ha cambiado un poquito. Ahora el mundo está diferente, pero bueno, que también hay que adaptarse, ¿no? Y imagínate, ha sido una labor que ha sido nuestra, defendiéndola. No sabíamos que iba a pasar esto con el tema. Se sigue escuchando y tiene diario, pues a lo mejor una media de 500 reproducciones diarias. Carai. Entonces, imagínate, para nosotros es un premio. Y más con Laura. Claro, contame como foi esa experiencia, non? Primeiro, como naceu todo ese proxecto e como foi esa experiencia de traballar man a man con ela. Bueno, con ella ya nos conocíamos de un programa anterior, ahí nos hicimos un poquito más amigos y salió un día pues en un camerino antes de salir al plató y decir, tenemos que hacer algo. Y quedó así en el aire y nos propusieron un tema y luego ya lo empezamos a elaborar y salió el Díganle, y como forma de bachata, ¿no? Aí está, te preguntar precisamente unha bachata que claro, aquí en Galicia, pois claro, ese tipo de xénero gusta moito, non? Precisamente, non? Para bailar e tal, que tamén nos gusta moito aos galegos e tamén por eso supoño que será tamén parte do seu éxito, non? Sí, no somos bachateros, quisimos hacer una bachata pop porque la estructura y la composición es pop, pero la llevamos con ese estilo de ahora, un poquito modernita, estructura pop, como he dicho, y bueno, pues trabajar con ella es súper fácil. Además, también hacemos cosas juntos, hemos hecho con estas 2 giras juntos, porque nos llamaron con el tema de la bachata, tuvimos que preparar un repertorio y salir para adelante. Así que estamos también activos, aparte de mis cosas en solitario, estoy con ella también, y bueno, pues con ella es increíble y es una luchadora también. Entonces, la gente que tienes al lado que también lucha y que se le ocurra, a ti te sube también las ganas de seguir adelante. Bueno, decíamos 200.000 reproduccións esa canción, esa colaboración con Laura, e tamén outra canción que está funcionando moi ben é precisamente a que hoxe nos vas ofrecer aquí no Verán Verán, porque aparte de falar, Ángel veu tamén a cantar neste Verán Verán. Esa canción chamase La Espinita, ademais tamén, como digo, unha colaboración e tamén cunha versión un pouco, un remix, non? Contanos un poquinho como é. Sale de unha rumba porque la original es una rumba, una rumbita, y la estrené el año pasado, entonces me junté con Federato para darle un poquito de veranito al tema. Es un house latino
que está mezclado con un poquito de rumbita también como viene. La estructura se ha cambiado, pero bueno, creo que le hemos dado como algo positivo, algo con ganas de disfrutar de verano, que te dan ganas de bailar, de disfrutar. Bueno, pois ainda que estamos rematando xa case este verán, imos desfrutar, non? Hombre, nos queda un poquito. Deses últimos coletazos que lle queda a este verán de 2024, así que, se te parece, imos alá, La Espinita, Ángel Sevilla. Mañana cuando me despierte no estaré a tu lado. Es tarde y ya no tengo ganas de seguir amando. Yo sé que la culpa no es tuya y me siento extraño. Perdona si me equivoqué, no quiero hacerte daño. Porque contigo yo lo tengo todo y no tengo nada. Pero en el fondo de mi ser me duele ver que esto se acaba. Porque contigo yo lo tengo todo y no tengo nada. Y te lo digo así, tú fuiste la espinita de mi corazón. Por más que quiera estar contigo, yo no consigo engañar al corazón. Y te lo digo así, tú fuiste la espinita de mi corazón. Por más que quiera estar contigo, yo no consigo engañar al corazón. Y te lo digo así, se acaba. Pero perdóname si ya no encuentro los caminos de tu piel. Lo siento muy pero contigo ahora me siento perdido. Pero perdóname si no siento tus besos al amanecer. Porque de noche tengo frío, ahogándome en este vacío. Y te lo digo así, tú fuiste la espinita de mi corazón. Por más que quiera estar contigo, yo no consigo engañar el corazón. Y te lo digo así, tú fuiste la espinita de mi corazón. Por más que quiera estar contigo, ya no consigo engañar al corazón. Y te lo digo así. Ahí estaba, maravilla Ángel. Eso. Ahí estaba, La Espinita. Ángel Sevilla, hoxe aquí no Verán Verán connosco. Claro, escoitando esta canción, queríache preguntar agora, Ángel, pois por esa espinita que aínda teñas cravada no mundo da música, ese soño que aínda che queda por cumplir, porque é moi necesario ter tamén aínda non esas inquedanzas e eses soños que temos por diante, non? Totalmente, totalmente. Hombre, yo, la verdad que sueños es poder vivir muchos años de esto, que yo creo que ya es algo grande y bueno, pues no sé, todo lo que venga y todo será bienvenido, pero sueño fuerte conseguir en esto y hacer música y seguir componiendo y colaborando y haciendo cositas así que me lleguen, vai. Mira, ahora que diso de colaborar, imos con dúas preguntas, unha un realista e outra xa non tanto, imos primeiro coa realista. Claro, estábamos contando antes non esas colaboracións que estás a facer nos últimos anos con moitos artistas. Eu quería che preguntar, pois, por algún artista, pense xa daqui de Galicia ou do resto de España, co que che gustaría colaborar e que lle facemos tamén un chamamento, se por un casual está vendo Verán Verán, pois que contacte contigo ou ti que contactes con él, non? Eso, esas cousas teñen que xurdir, non? Estaría bien. Mira, yo soy muy fan del cantante del grupo Asia, que son asturianos. ¿Sí? Él se llama Luismi. Hemos coincidido alguna vez, pero así muy esporádico.
Y bueno, antes sí que nos podíamos ver, ahora ya estamos diferentes caminos, pero sí me gustaría, porque eso, le tengo una gran estima y me gusta cómo canta, cómo hace su trabajo. La verdad que le tengo bastante cariño a todo lo que hacen también en global. Bueno, es un sueño que se pode conseguir, en cuestión, bueno, pois de tempo, de volver a coincidirse cada por aí adiante, de entrar en contacto, pero agora quería preguntar esa pregunta que xa un poquinho máis difícil de realizar. Poñemos aí a vista no horizonte moi lonxe a calquera artista, este vivo ou que xa non estea connosco, de calquera parte do mundo, tanto me ten, co que a ti te gustaría ter feito esa colaboración, non? É dicir, pois vas subir a un escenario, podes subir con quen che dé a gana. Uy, eso va a ser muy complicado, pero quién sabe. Hombre, me gustaría estar con Alejandro Sanz, la verdad. Bueno, me encantaría. Non é Elvis, é dicir, non é unha cousa imposible, polo menos, non? Nunca se sabe, nunca digas nunca, non? Nunca digas nunca. Bueno, pois, se por algún casual temos a Alejandro Sanz, que igual tamén ven a veranear o Concello de Sanxenxo e está vendo dende un hotel Canal Rías Baixas, pois tamén lle facemos ese chamamento, non? Yo sé que venía por la zona de Foz. Bueno, aí non sei se igual pola calle internacional nos pode pillar, pero bueno, en tal caso, aí está ese soño que, quen sabe, algún día igual se pode facer realidade. Bueno, dicía eu ao comenzo na presentación que estás a ter un verán moi intenso, con moitísimas datas, con actuacións por distintas partes de Galicia. O primeiro sobre este tema, preguntarche un pouquiño, pois como levas, non, iso de andar daqui para lá, porque ao final é o mundo, non, dos artistas, dos cantantes, que tedes que andar, pois, quizáis en Foz, como sería o caso, logo para Ourense, logo para Sanxenxo, ¿no? Bueno, bien, yo eso sí que lo tengo ya asimilado desde hace mucho tiempo. Que hay que hacer kilómetros. Exactamente, ¿no? eso lo tengo más que asimilado. Bueno, pues la verdad que, como muchas veces depende el formato, pues a veces llevo banda, otras veces estoy solo. Entonces, bueno, la verdad que cuando voy solo lo paso un poquito peor. Claro, acompañados se eleva moito mellor, non? Sí, echo de menos a los chicos y demás. Pero bueno, bien, lo llevo bien, voy con mucha alegría, sobre todo, que eso nunca debe faltar. Claro. Y bueno, pues nada, sí que lo llevo bien. Estoy ya preparado para hacer carretera mucha y grande. Claro, por exemplo, hoxe mesmo, no momento no que estamos a gravar este programa, en canto remates aquí en Sanxenxo, marchas pro Barbanza, pro Concello de Boiro, porque tes esta noite actuación ali en Boiro, e xusto na noite na que se vai emitir este verán, volves de volta para Sanxenxo, porque tes actuación en Porto Novo, ¿no? En Porto Novo, estoy en el camping de Baltar, sí. Un sitio muy bonito, además se forma un entorno muy familiar que me encanta, cuando está los papás, los niños y sobre todo que están disfrutando de la música, los más pequeños, eso me gusta, y entonces se forma ahí un ambiente súper bonito. Pues ahí está un ejemplo. Así que los invitamos a todos. Claro, bueno, en canto remato verán, seguro que ainda andas por ali por Porto Novo. Sí. Quería preguntarte, non? Acabas de estar, vas a estar en Boiro, vas a estar agora tamén en Porto Novo, pois un pouquiño, xa nos estabas contando agora, non? A resposta dese público, como te trata a xente por aquí polas Rías Baixas? Aquí increíble, además he hecho alguna amistad que otra y bueno, de tanto venir pues por esta zona, la verdad que he conseguido tener un poquito de contacto con la gente y ya nos vemos y nos saludamos como que soy de aquí ya de la zona. Y bueno, genial, estoy encantado, la verdad. Sí. Porque temos que lembrar que es de Benavente, supoño que de vez en cando, pois claro, é unha chamada obrigada que te teñen que facer, tendo un artista como a ti en Benavente, pois claro, de vez en cando tamén hai que ir por alá a tocar, non? Hay que ir sí o sí, obligado por lo menos 3 veces al año. O sea que tengo que estar sí o sí. Ahí está. Y es súper bonito, ¿no? Que cuenten contigo, la verdad. Chamen y que non se esqueza, ¿no? De un artista que naceu y que sigue vinculado, ¿no? Yo creo que eso es algo para un artista de casa, que puedan contar contigo, sobre todo para eventos que son de peso o que quieren que estés tú porque eres de casa. Y bueno, un bo embaixador tamén, non? Que se decir, porque levas tamén o nome de Benavente, pois, por exemplo, ata o Concello de Sanxenxo, como é o xo caso, siempre, ¿no? Eso está, por bandera. Es verdad que bueno, que llevo tiempo fuera, pero tengo que bajar parada obligatoria y que siempre cuente con uno. Yo eso de nadie es profeta en su tierra, yo eso no lo puedo decir. Tengo mucho cariño, o sea, con bastante cariño me tratan y
y siempre me tienen mi día para mí. Claro, non se poden esquecer as orixes, pero claro, tantos anos que levas aquí en Galicia, supoño que xa te sentirás, cando menos, 50% de Benavente, 50% de Galicia, non? Totalmente, eso lo digo todos los días en los conciertos, que me siento, que tengo el partido, el corazón a dos colores y bueno, pues, jolín, la verdad que estoy muy contento de estar aquí, es ya mi segunda casa y bueno, mejor imposible, no tengo nada que decir malo, al contrario, todo ha sido positivo, tanto para mi carrera personal, que también me ayudó a eso, lo que te comentaba, a ser un poquito valiente y caminar con mis cositas. Bueno, pues se parece despedimos, Ángel, o programa antes de colgar a canción coa que imos despedir este verán de hoxe, non? Venga, pues perfecto. Bueno, pois ímolo ir deixando aquí, vémonos a semana que ven, ademais vai ser o penúltimo verán desta tempada 25 que estamos a celebrar deste programa e estamos a preparar tamén algunha cousiña ben linda para despedir esta tempada tan redonda do verán, iso será nas vindeiras semanas que ainda nos quedan por diante. Hoxe, de momento, despedimos o verán desta semana con Ángel Sevilla antes de colgar. Si te llamo borracho, no me culpes a mí, si tú quieres culpamos los tragos. Nuestra relación se terminó por muchos comentarios y en la corte el destino me dio solo un mal abogado. Es complicado, por eso llamo borracho. Es que cuando estoy sobrio mi orgullo me obliga a callarlo. Que no pude aceptar que otro mente tome de la mano. A sacarme este amor de mi pecho no hay cirujano, no. Antes de colgar quisiera confesarte que lo que vivimos no viví con nadie. Tú eres clase aparte, fue un placer conocerte. Sé que al igual que yo jamás podrás olvidarme. Antes de colgar quisiera confesarte que lo que vivimos yo no lo viví con nadie. Y si algún día regresas, sigue la puerta abierta. La dueña de mi mundo nadie va a reemplazarte. Recuerdo los besamos en la azotea, el mundo se apagó y lo que lo rodea. No hicimos ruido pa' que nadie nos viera. Toda la noche hasta que el sol saliera. Y no puedo superarte así nomás. Cada verano, cada Navidad sin ti, al otro lado de la cama. Parece ilógico, algo dramático. Antes vivía al 100, ahora en automático. No cabe duda que no soy igual que ayer. Incluso con negros hacen que ahora ya no pueda ver. Porque me haces falta como Messi al Barça, como si Maelo no cantara salsa. Aún sigo esperándote aquí en el mismo tren. Antes de colgar quisiera confesarte que lo que vivimos no viví con nadie. Tú eres clase aparte, fue un placer conocerte. Sé que al igual que yo jamás podrás olvidarme. Antes de colgar quisiera confesarte que lo que vivimos yo no lo viví con nadie. Y si algún día regresas, sigue la puerta abierta. La dueña de mi mundo nadie va a reemplazarte. Si te llamo borracho, no me culpes a mí, si tú quieres culpamos los tragos. Nuestra relación se terminó por muchos comentarios y en la corte el destino me dio solo un mal abogado. Es complicado. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.